imos falar sobre artistas musicais da nosa terra, xa que en Galicia temos moito talento no que se refire á música e non está moi recoñecido. Por iso queremos achegar estes nomes sobre todo aos rapaces e rapazas que apenas escoitan música galega. O noso obxectivo é concienciar a xuventude para que se interese máis pola nosa cultura e estes son algúns exemplos de representantes musicais galegos. Álex Casanova é un músico galego. Desde 2017 usa o nome artístico Baiuca, co que deixou atrás o estilo musical pop para innovar coa mestura da música electrónica e música tradicional galega, resultando un estilo que algúns dan en chamar folktrónico. Tanxugueiras é un trío de pandereteiras galegas formado por Aida Tarrío e as irmás xemelgas Olalla e Isabela Maneiro. Comezaron a traballar xuntas baixo o nome de Tanxugueiras no ano 2016. O nome do grupo ten orixe nun microtopónimo. Trátase do nome dunhas leiras da parroquia de Fumaces, no concello de Riós. O grupo traballa co repertorio de música galega tradicional. Con todo, trata de darlles ás pezas unha sonoridade máis moderna, que aproximan ao estilo da world music ou mesmo do pop. Así mesmo, o repertorio que empregan trata de enfatizar temas como o empoderamento da muller. Contan con 2 discos publicados ata o de agora, Tanxugueiras e Contrapunto. Ai a ribeira caramba, non hai quen vaya. Ai a ribeira caramba, leva a palma. Leva a palma, nena, leva a palma. Ai a ribeira caramba, non hai quen vaya. Este sol xa se va. Terbutalina é un grupo de esteiro ferrol que abrangue distintos xéneros musicais como o punk, o rock, o pop e mesmo a música tradicional galega. Compartiron cartel con grandes artistas como Sinestro Total e Manu Chao. E no ano 2014 conseguiron o premio a mellor álbum en galego. Eu cantolle o demo, cantolle o Espírito Santo. Si non tes ninguén que che cante, eu canto che encantado. Eu cantolle o demo, cantolle o Espírito Santo. Si non tes ninguén que che cante. Xavier Díaz é un músico coruñés especializado na música tradicional galega. Actuou en moitos países de todo o mundo e gañou varios premios como, por exemplo, o mellor disco galego nos premios da música independiente no ano 2016 e o mellor álbum na categoría de música tradicional dos premios Martín Kodax da música galega no mesmo ano. Voa ao aire, voa ao aire, voa ao aire, voa ao vento, así como o aire voa, tamén voa o pensamento, ai nada. Escorrín, caí na lama e pronto me levo. É un grupo de Ordes, na Coruña, que se fundou no ano 2003 e que abrangue o xénero de rap. Posteriormente tamén formaron un grupo de graffiti e breakdance. Todos estes aspectos de hip-hop únense nas súas presentacións, onde é común presenciar pezas de pintura e graffiti no fondo do escenario, así como bailes de breakdance, mentres interpretan as súas cancións. En 2006 lanzaron o seu primeiro traballo profesional, un LP titulado Xénese, con 16 temas, o cal foi o primeiro disco de rap realizado enteiramente en galego. Que naces dese mundo mudo, apunta esta foria, o medo profundo cara a un fin absoluto, melancolía, e non é unha teoría, tarde ou cedo pasará, non habrá escapatoria. Medo, non hai medo máis certo, a morte dun mesmo, a morte da especie, borrados do universo. Berto é un grupo de música pop galego que comezou en 2019. O grupo está composto por Alberto Mira, Berto e Fernando Peleteiro, Fer. Durante o ano 2019 foron sacando cancións como Amolecer, Revolando por ti
E no 2020 decidiron compoñer Olle Gallego, xa que estaban cansos de ler en cada mensaxe das redes sociais que o ritmo das cancións que compoñían era maravilloso, pero que o idioma facía que a música non fora tan boa. Dime algo que non sexa estar perdido e estar sen ti, algo que non sexa rapaciño, lárgate de aquí, algo que non sexa non quero voltar contigo ali, algo que non sexa, algo que non sexa, dime algo que non sexa estar perdido e estar sen ti. Daqui da Ría é unha banda creada a principios de 2000 en Nigrán e Valmiñor, que fusiona o ska punk e o reggae. As súas letras comenzaron sendo en castelán, pero co paso dos anos foron tomando conciencia do problema lingüístico en Galicia e comezaron a gravar as súas cancións en galego. As súas letras lanzan unha mensaxe de crítica política e social. Sés naceu na Coruña e é unha cantautora galega de orixe bergantiñá. Ademais de dedicarse á música, é mestra e licenciada en Filoloxía Galega e Antropoloxía Social. Sés comezou a compoñer cando unhas produtoras mostraron interese por ela, mentres tocaba nun grupo chamado Chámalle Xis, no cal participaba cos seus amigos da universidade e cos cales compartía gustos musicais. Desde que comezou a gravar, tivo claro que toda a súa música iba a estar composta cunha letra que tivera que ver con algún problema na sociedade ou para recoñecer algo a alguén do pasado. En 2011 grabou o seu primeiro disco chamado Admirando a Condición. Somos de Jalifa, somos, no podemos dejar. Somos de Jalifa, somos, no podemos dejar. Que nos conocen a fala e no modo de cantar. Que nos conocen a fala e no modo de cantar. Canto aquí, canto na Habana, canto onde me peta. Canto aquí, canto na Habana, canto... Os Heredeiros da Cruz son unha banda de rock formada a comezos dos anos 90 en Ribeira, na Coruña. Caracterízanse polo seu uso da variante do galego local, geada, seseo, no seu rexistro máis popular, chegando ás veces ao castrapo. Contando un pouco da historia deste grupo galego tan coñecido, podemos contar como comezaron. Ensayaban nun galiñeiro nese mesmo ano deron o seu primeiro concerto ao aire libre na festa da Dorna, tras enganar a comisión de festa dicíndolle que era un grupo de folk. Vai a ti buscar, vai, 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 vai. Pa, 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 e che boa. Como gisa Josejo, a Josejo, cousa que a mí non me pase, vai, che boa. Arrechusemo pipi, oh pipi, arrechusemo pipi, manchei a concha. Mamá, ¿dónde estás? Te dirá, saca sábana, mamá, que dirá, ¿dónde está? Vai a ti buscar, vai, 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 vai. Luar na Lubre é un grupo galego de música folk, nacido na Coruña. Luar significa en galego resplandor da lúa. Lubre pode traducirse como bosque sagrado onde os druidas celtas facían os seus rituais. A música de Luar na Lubre baséase fundamentalmente no folclore de Galicia, aínda que está tamén moi influenciada pola das rexións consideradas de tradición celta. Agardamos que este pequeno vídeo faga que vos acheguedes máis a nosa cultura e que vexades a gran amplitude de xéneros que abranga a música galega, dende o rock ata o pop, xa que moitas persoas teñen o prexuízo de que esta música só consta de gaitas e pandeiretas. Finalmente, deixámosvos un link dunha playlist de Spotify que creamos cas cancións deste vídeo máis outras.